Croquetas de centola, luriñas recheas de centola ou nachos con guacamole deste marisco foron tan só unha parte dos pratos que os integrantes do Obradoiro de Hostelería de Alanzada prepararon a todos os asistentes á presentación degustación que hoxe tivo lugar no albergue onde se está a impartir esta formación. A centola non é algo habitual no prato que vamos a preparar nós. Aquí está pensado un pouco para dar de comer con Cáritas e outro perfil no que non utilizamos mariscos e así tamén poden practicar un pouco con moluscos que entra dentro do seu certificado de profesionalidade. Dende Engrobe sinalan que esta 16ª edición podería ser das mellores debido á cantidade e á calidade do produto. Ata o vindeiro 9 de decembro poderán degustar este manxar preparado de diferentes xeitos nos 18 restaurantes da localidade, así como en 9 hotéis. Este ano as xornadas compónse de 18 restaurantes e 9 hoteles, nos cuales dos 18 restaurantes todos temos este ano menús cerrados, digamos, pois con centoladas que estamos desarrollando durante distintos días do evento, que casi todos pois están facendo fines de semana ou pola semana. A pesar de que a organización corre a cargo de Engrobes, o Concello colabora no apartado promocional deste evento tan importante para a vila que xa cumpre a súa 16ª edición, como xa lles decíamos con anterioridade. Estas xornadas das centolas que Engrobes tivo a ben liderar, pois permiten promocionar o Grove nunha época ademais que desestacionaliza, que é esa palabra que nos gusta tanto, pero que temos que darlle cabida, sentido e significado. Outra das innovacións desta edición é a colocación dunha árbore de Nadal que será decorada coas caparazóns das centolas consumidas durante as xornadas. A árbore medirá 5 metros de altura e instalarase na Praza do Corgo. A colocación da árbore terá lugar o luns 3 de decembro. Dentro do programa tamén hai que sinalar a celebración do Centolo Larpeiro que terá lugar o próximo 24 de decembro.